O ano pasado fixemos un plan proxecta que entra dentro da categoría de actividades de innovación nos centros educativos e, basicamente, o proxecta que nos fixemos é titulado Xente con Don, do que derivou o noso proxecto Ten Saúde con Don. O alumnado participante estaba nese momento en terceiro da ESO, cuarto da ESO e primeiro de bacharelato, e fixemos unha serie de actividades relacionadas con sensibilizar a poboación, sensibilizar a toda a comunidade educativa sobre a importancia de ter prácticas sexuais seguras e a prevención contra esas ITS, esas infeccións de transmisión sexual. Algúnas das actividades que fixemos foron en formato vídeo, eles fixeron unha especie de campaña, outras foron máis enfocadas a facer cartelería, tamén fixeron actividades informativas en formato papel, unha serie con cartulinas, e tamén fixeron nas clases de filosofía e nas clases de galego, fixeron debates relacionados co tema e tamén unha especie de, digamos, xogo de rol no que falaron sobre as distintas posturas que pode ter a sociedade respecto das persoas que teñen VIH. O pasado venres fomos ata Santiago a recibir o segundo premio nun acto que se realizou na Consellería de Sanidade, e no cal había moito persoal investigador relacionado co VIH e outras ITS, e tamén había moito persoal sanitario porque eles entraban dentro de outras categorías de premiados. O alumnado que nos acompañou, a min e as outras docentes que participamos no proxecto, foi alumnado de segundo de BAC, porque é o alumnado da rama das ciencias e que pretende estudar carreiras universitarias, en moitos dos casos enfocadas ao ámbito sanitario. Ademais, consideramos no momento que sería interesante que viñeran eles, xa non só pola relación nun futuro co ámbito sanitario, senón tamén porque é unha maneira de comezar a pechar esta etapa do instituto, é unha maneira bonita de comezar a despedirse deles.